A Fundación Plácido Castro inaugurou na sala de exposicións Rivas Briones de Vilagarcía a exposición a Irlanda de Plácido Castro. A mostra está composta polo relato literario e fotográfico dos viaxes do escritor galego a Irlanda. Porque non se pode entender a figura de meu pai prescindindo do seu amor e admiración por Irlanda, un país que sentía moi próximo, parte do seu ideal en tantos sentidos. Aquí achéganos a súa particular visión das Illas Lasque e infúndenos de semellanzas coa nosa Galicia naquel tempo. A xeración de Plácido Castro sentía un gran interese por Irlanda. Moitos lingüistas da época escribiron sobre as semellanzas entre ambas rexións, pero Plácido Castro foi o único que viaxou á illa británica. O único dos galeguistas que foi capaz de visitar as illas para poder comprobar, en primeiro lugar, o proceso político que ali se estaba dando e que causaba gran admiración nos galeguistas e nos nacionalistas daquele entón. No acto tamén estivo presente a embaixadora irlandesa en España que destacou a labor de Plácido Castro no seu país. Pero no simplemente visitó Irlanda, sino que logró llegar hasta el extremo suroeste de la isla de Irlanda. Quisiera expresar mi más sincero agradecimiento a la Fundación Plácido Castro por proteger los registros, incluyendo fotografías de aquella visita. El relato de Castro sobre su visita nos ofrece un valioso añadido al testimonio folclórico sobre la Irlanda de aquellos tiempos. Dende o Concello mostraron a súa satisfacción por poder acoller a exposición tan valiosa sobre a obra de Plácido Castro. É unha inmensa satisfacción dar un portefulo á divulgación do pensamento de Plácido, a valiosísima pegada que Plácido Castro deixou nos múltiples campos das diversas materias que foron moi variadas as que cultivou. A traducción, o xornalismo, tamén pasando pola fotografía, como podedes ver, as artes, a docencia, por citar só algúns. Era un artista destos universais, unha persona casi do Renacemento. A exposición completarase cun seminario o día 25 para fondar sobre a viaxe do escritor a Irlanda.